Chámome María Jesús Alonso, son redeira en Burela, son a presidenta da Asociación Redeiras Cabo Burela. Estamos na nave da asociación, onde traballamos. Somos 7 en total, hoxe mesmo faltan 2, faltanos Divina e Mar, e temos a Chus, temos a Madalena, temos a Tara e temos a Celia. Aquí nos dedicamos a montar e reparar toda clase de artes e aparellos. Miños, facemos volantas, facemos volantillas, facemos nasas, facemos un pouco de todo. Depois temos outra nave onde facemos o cerco. Sí, é un oficio de mulleres o que nosotros traballamos. Despois temos a parte dos homes que é o arrastre, pero traballan noutra nave e están independentes das mulleres, porque foi de sempre. Hai poucos homes traballando nas artes menores e hai poucas mulleres traballando no arrastre. Eu lles dicía aos armadores que estábamos aquí, que traballábamos, que isto, que outro. Nos costou moito buscarnos a vida, pero conseguímolo. A día de hoxe temos traballo para todas, para todo o ano. Poucas mulleres saindo ao mar. Eu tamén fun ao mar. Fun redeira, fun ao mar con meu pai, anduve recollendo na Olga, estuve na descarga do peixe. Cando acabei de estudiar, miña mãe dixo, eu non quixen seguir estudiando, miña mãe dixo, hai que ir traballar, ou coser a rede ou coser a roupa. Entón, a mí apeteceume máis investigar polo que é rede, e desde esa estou. A redeira estamos abaixo de todo, Somos o primeiro eslabón da cadena, porque sin os aparellos os barcos non poden ir ao mar, pero o que é como valorizadas ou como vistas, somos o último. Os aparellos veñen de fábrica, si, veñen os aparellos por un lado, as cordas polo outro, os pipos por outro, plomos por outro, pero iso todo hai que montalo. Para min é un traballo moi bonito. Eu penso que todo o que empeza a traballar no que é o oficio de redeira, lle gusta. Todo o que é o sector do mar ten un coeficiente redutor. As redeiras non teñen un coeficiente redutor. Tamén somos o sector do mar. As redeiras non teñen reconocidas unhas enfermedades laborales. Pois sí, a ver, nosotros aquí na asociación a verdade que somos unha piña. Claro, a xente vai se jubilando e non temos un relevo generacional. Un país sin mulleres non se diría adiante. Muller necesaria, imprescindible. Para min a igualdade é que todos señamos iguales, que todos teñamos os mesmos dereitos, que todos teñamos as mesmas posibilidades e que todos señamos unha piña, homes e mulleres.